Bos días, compañeiras e compañeiros. Permitideme que as primeiras verbas en este Comité Nacional sexan para manifestar o apoio do socialismo galego aos miles de homes e mulleres que hoxe en Libia, en todo o Magreb, están loitando por a defensa da liberdade e dos valores democráticos. Que este apoio noso sirva para que todos os estados democráticos impidan que esas dictaduras sigan aniquilando impunemente a centos de homes e mulleres que solamente están pedindo vivir en liberdade e en democracia. En este Comité Nacional quero empezar dándovos a todos as gracias por o esforzo que está levando o Partido Socialista de Galicia nunha das tarefas máis importantes, máis bonitas, que é conseguir incorporar ás candidaturas do Partido Socialista homes e mulleres que nos representen en todos e en cada un dos 315 concellos de Galicia. Temos que conseguir dous grandes obxectivos, compañeiras e compañeiros. Temos que conseguir revalidar a confianza para seguir sendo o partido que de forma mayoritaria goberna na maioría dos homes e mulleres de Galicia no ámbito municipal. E temos que conseguir ao mesmo tempo garantir que nos 315 concellos deste país van a estar representados a través dos homes e mulleres máis capaces as candidaturas para poñer en marcha unha política, a política do Partido Socialista, que ven demostrando dende hai xa moitos anos que é a que goza da maior confianza dos homes e mulleres galegos. Facémolo con un compromiso, o compromiso da nosa dedicación plena a esta tarefa. Facémolo cunha ilusión, a ilusión de conseguir a confianza, de revalidala e seguir transformando este país desde cada concello. Facémolo ao mesmo tempo en dous escenarios, tres escenarios. Un escenario internacional moi marcado nos últimos meses, nas últimas semanas, por a inestabilidade provocada na zona norte de África, que ven a definir un novo escenario europeo e mundial que temos que estar atentos porque vai a marcar claramente, esperemos que coa consecución das liberdades, esas turbulencias van a marcar claramente non só a situación democrática de norte de África e de Europa, senón que vai alterar e está alterando claramente as súas relacións con Europa. Pero vamos a concurrir a estas eleccións municipais en un escenario nacional que me permitides que lle dedique uns minutos. Un escenario nacional donde fai pouco máis de 4 meses España tiña tres grandes problemas que creo que o noso presidente Zapatero e o Partido Socialista foi quen de endereitar e de poñer en rumbo. Iniciamos o rematamos o ano pasado con unha clara inestabilidade por un déficit moi importante. O déficit do Estado marcaba claramente unha situación de inestabilidade en toda España que había que corrixir. Vichedes que no último balance de déficit de fai mes e medio, España consigue non só controlar o déficit, senón que melloramos en 8 décimas as exixencias que tiñamos da Unión Europea, co que un dos elementos principales de inestabilidade política española no contexto internacional se controla. Estábamos todos moi preocupados porque abordamos un gran problema que era un acordo social que fomos dos poucos países de Europa donde conseguimos acadar un acordo sindical e empresarial que nin máis nin menos sosega o debate e busca puntos de encontro nos tres grandes elementos que viñan marcando a política nacional. Recordade, unha reforma laboral, un acordo sobre pensións e a búsqueda de acordos sobre as futuras negociacións colectivas.
O goberno é quen, e o presidente Zapatero foi quen, de acadar ese acordo que saca dun escenario político de crispación un escenario e crea un escenario de acordos donde empezamos a ter puntos de encontro. E, por último, un dos grandes elementos de inestabilidade a nivel nacional era unha clara alteración do sistema financiero que requiere por parte do Goberno e do Banco de España unha proposta de reestruturación profunda do sistema financiero en España. Esta proposta de reestruturación é ben recibida prácticamente por toda o que é as comunidades autónomas, é ben recibida pola Confederación Estatal de Caixas de Aforro e é recibida moi ben por os mercados e, sobre todo, por aqueles que poñen en riba da mesa un elemento fundamental, que o repite o noso presidente Zapatero. Os bancos e as caixas están para facer chegar liquidez aos ciudadanos, poñer en marcha as políticas económicas e resolver os problemas da xente. Este contexto en España, que fai 4 meses é claramente hostil, vemos que se volve con unha certa normalidade favorable e que empeza a crear puntos de encontro para todos nós. En Galicia, vemos que vamos a abordar as eleccións municipales con un punto de vista claramente distinto. Mentras en España se van pechando frentes e vemos como se van buscando solucións, pasado mañá, se non me equivoco, pasado mañá, cúmplense 2 anos do goberno do Partido Popular. 2 anos que veñen caracterizados porque xa se acabaron as promesas, xa se acabaron o que era o modo de chegar a base de xogos raros de palabras e xa todos os ciudadanos deste país empezan a ver cal é a realidade que estamos a vivir. Eles, está claro que están intentando, o Partido Popular, evitar que falemos dos concellos, están intentando evitar que falemos de Galicia, están intentando, basicamente, distraernos co elemento do enemigo exterior. Mirade, vamos a concurrir a estas eleccións municipales o próximo 22 de maio con un goberno que levou a Galicia á cabeza do peor comportamento do emprego de toda España. Levamos os 2 anos un país no que somos os últimos de España en poñer en riba da mesa propostas para arranxar o noso sistema financiero e colocaron a España en un lugar na que tamén somos os últimos que vamos resolvendo os problemas da dependencia. Que nos está pasando en Galicia? Nos está pasando que, en vez de ter un presidente e un goberno que pensa nos ciudadanos, temos un presidente e un goberno que están solo pensando na confrontación e na búsqueda permanente de líos con outros gobernos autonómicos e con estes goberno central. Temos unha falla absoluta de impulsos, unha ausencia de actuacións cara ao desenvolvemento económico de Galicia. E que está pasando? Que por primeira vez, amigos e amigas, por primeira vez en España, en Galicia, nos colocamos en 245.831 homes e mulleres parados en este país. Non hai récord que poda compararse con todo eso. Na EPA do 2010, o crecemento do desemprego en Galicia encabeza o crecemento de desemprego en toda España, con un 20,8, mentras a media en España é de un 8,6. Temos menos persoas ocupadas, 75.000 persoas menos, hai 41.000 parados máis e, sobre todo, hai un goberno que decide, para asombro de Galicia e de todos os parlamentarios, que o seu presidente dice en vía parlamentaria que il non ten competencias para arreglar o do empleo. Pasamos de isto lo arreglo yo en 45 días a decir eu non teño competencias, cando sabe perfectamente este presidente que por Real Decreto do ano 1997 Galicia ten todas as competencias de emprego. Que está pasando? Está pasando
que non só non arregla os problemas, senón que se sacan da manga unha clave nova para introducir nos códigos do INEM, que é unha clave de suspensión, unha clave S698 que poñen en marcha para que os parados galegos salgan do sistema de cómputo de paro registrado cando teñen determinadas características e así maquillar e disminuir as listas de desemprego deste país. Vemos claramente que cando se presenta o balance do ano 2010, a Galicia lle pasa unha cousa. Cae un 75% o diferencial do PIB que tiñamos con España. Levábamos un diferencial de 0,8 puntos, nos quedamos en 0,2 puntos. E ao mesmo tempo vemos que cando facemos as contas de Galicia, Galicia incrementa a súa débeda en un 40%, mentre reduce a investimento en obra pública en un 50%. Os dous primeiros anos deste goberno non poden ser máis negativos para Galicia. Pero non solamente estamos metidos nunha situación económica e social cada vez máis negativa, senón que seguimos atacando os servicios e os dereitos sociales de todos aqueles colectivos do noso país e privatizando claramente elementos básicos como o elemento da sanidade. Un claro retroceso educativo, non só suprimindo a gratuidade dos libros de texto, senón que están paralizando a formación profesional, reducindo drásticamente o financiamento para as universidades ou rebaixando o personal docente. 2 anos de confrontación lingüística en este país, originando unha importante fenda na sociedade galega. Un aumento desproporcionado nas listas de espera que o que ven a significar únicamente é o peche de determinadas actividades quirúrxicas, a desatención en atención primaria e a búsqueda de fórmulas, cando menos ocurrentes, para reducir o gasto sanitario. Vemos que se coloca a Galicia á cabeza do incumplimento da lei de dependencia de toda España. Estes que recorreron toda Galicia e todos os colectivos sociales de dependentes, dicíndolle que tiñan fórmulas para resolver o problema, non só xa non arreglan a política de dependencia, senón que lle garantizan a máis de 40.000 dependentes que non van a ter atención en este ano. O tema dos medicamentos é un tema do que quero facer especial mención. Os socialistas galegos e os socialistas en toda España somos os primeiros defensores da política de genéricos. As comunidades socialistas como Andalucía van á cabeza da defensa da política de genéricos en toda España. En a comunidade autónoma, no Parlamento galego, o Partido Socialista de Galicia, a través dos nosos representantes en Sanidade, propuxemos unha proposición para sacar adiante, sacámola por unanimidade, unha loita e traballo para defender a política dos genéricos. Pero este non é o catálogo dos genéricos. Ese non é o catálogo dos genéricos. Este é un catálogo que de maneira unilateral en toda España, o que fai é suprimir e alterar gravemente o catálogo nacional de medicamentos, deixando os galegos e as galegas, os doentes galegos e galegas, con 430 medicamentos menos que en calquera outra comunidade autónoma. Que curioso. Os doentes galegos xa non teñen os mesmos medicamentos que os doentes de toda España. E os parados galegos xa non teñen os mesmos dereitos que os parados de toda España. Este é un goberno que retira dereitos. Este é un goberno que retira competencias e, dende logo, o que está pasando é que claramente se está producindo un descontento social nos enfermos e nos médicos, unha protesta nos colectivos sanitarios, farmacéuticos, médicos e doentes, que o que queren e o que están plantexando é algo moi sencillo. Non pode haber en España 17 catálogos distintos. Somos os primeiros na defensa dos genéricos, pero non pode haber menos dereitos sanitarios en Galicia que en toda España. O Consello de Estado acaba de admitir e facer unha proposta de inconstitucionalidade. O Tribunal Superior de Xusticia de Galicia acaba de admitir a trámite un recurso
para deixar en suspenso. E con probabilidade vai emitir o Constitucional na semana que ven un elemento para dictaminar sobre este acordo. Que lle pedimos ao goberno galego? E eu quero pedir desde aquí que unamos todos os esforzos para defender a política de genéricos en Galicia. Que unamos esforzos, que fagamos o que están facendo outras comunidades autónomas, pero que non inventemos a pólvora e que non conculquemos os dereitos dos homes e mulleres deste país que están vendo como un paciente en Ribadeo ten dereito a menos medicamentos que un paciente en Vegadeo cando anda solo uns cuantos metros. Bueno, este é un escenario no que vamos a concurrir a unhas eleccións municipales. E con toda esta que está caendo en economía, viñeron ao Parlamento outro día a protestar porque lle faltan 800 millóns de euros. 800 millóns de euros que nin van nos orzamentos galegos. O que lle falta a Galicia é cando vían a Cataluña que reclamaba 700 millóns de euros. Eu que lle quero dicir é que o que reclama a Cataluña é unha cláusula que vai na súa reforma estatutaria. O que lle fai falta a Galicia é un presidente que apoie unha reforma estatutaria para conquerir unhos dereitos e non andar pedindo esmola en Madrid e si executar os dereitos dos homes e mulleres deste país. Non podemos ter Non podemos seguir inventando permanentemente enemigos exteriores. Non hai nadie que este confabulado, nin en Bruselas, nin en Wall Street, nin en Madrid, para ver como fundimos a Galicia. Eso só é a conspiración paranoica permanente daqueles que non teñen solucións para sacar adiante este país. Non pasaron 2 días, nin 2 semanas, nin 2 meses, pasaron 2 anos. E 2 anos despois, vedes que o que temos é unha Galicia donde cada vez os dereitos sociales son menores. Unha Galicia donde cada vez os dereitos ciudadanos son conculcados. Unha Galicia donde cada vez a obra pública cae, donde a débeda crece. E frente a todo eso nos enfrentamos a unhas eleccións municipales na que o presidente Feijóo e o Partido Popular lle dice a todos eles que tranquilos que en estas eleccións vamos a tratar de que todos sexades como Feijóo. Queren presentar candidatos como Feijóo en todas as cidades. Que lle vai a enseñar Feijóo a eses candidatos? Que teñen que aprender de Feijóo a eses candidatos nas municipales? Teñen que aprender a retirarlle a pensión ás mariscadoras de toda a costa galega, que é do que viven dunha pensión de 500 e poucos euros. É que este goberno, despois de que un goberno socialista e un partido socialista lle deu un apoio para sobrevivir, o primeiro que fai é retirarlle a pensión a estas mariscadoras que ven claramente como volven quedar a intemperie e solas. Que lle vai a enseñar? Como se lle retiran os medicamentos aos doentes deste país? Poñéndonos en clara desventaxa cos pacientes de outras comunidades autónomas. Vai enseñar tamén aos candidatos como se lle retira o paro aos desempregados. Como lonxe de poñer en marcha políticas activas de emprego, do que está falando é de retirarlle os dereitos, os poucos que lle quedan loitando para insertarse no mundo laboral, a eses centos ou miles de parados. Vai enseñarlle aos candidatos das cidades e das vilas e dos povos como se retiran os dereitos a eses 40.000 dependentes que ven atónitos como paso a tempo, 1 ano, 2 anos, e non só non hai nada, senón que non hai nin esperanza de futuro. Vai a enseñarlle aos candidatos da dereita en cada pobo como se lle retiran as becas aos nosos alumnos, como se dividen por 2 o número de becas, como se abandona o que é a implementación de políticas educativas, como se retiran docentes, como se privatizan comedores escolares. Mirade, Feijóo non lle pode dar leccións a ningún alcalde socialista. Feijóo ten moito que aprender dos alcaldes socialistas. E Feijóo que ten que aprender dos alcaldes socialistas é que o primeiro que fai un alcalde socialista, unha alcaldesa socialista, é que donde alguén ten un problema é o primeiro en chegar para resolverlo.
Están sacando adiante este país na política social as políticas municipales dos nosos concellos. Están sacando adiante en este país en educación as políticas educativas. E en empleo están sacando adiante este país as inversións do Goberno Central, o Plan E de Zapatero e as políticas de economía social que están facendo os nosos concellos. Confunden o que é un goberno. Convertiron o goberno de Galicia, amigos e amigos, convertírono no que é na Brigada Central do Partido Popular. Pola tarde, nas sedes do PP, decídese o que hai que facer. E polas mañás, no goberno da Xunta, se conculcan os dereitos dos ciudadanos, se conculcan os dereitos dos sindicatos e se ataca inmisericordiamente a todo aquel que non pensa como eles. Mirade, en este momento está pasando algo que non ten precedentes na historia democrática deste país. Dos directores generales de Traballo e de Presidencia están imputados por abuso e desviación de poder, por usar o goberno para que en clave de partido controlar, amenazar e manipular a sindicatos agrarios. E, compañeiros, ese é o primeiro ataque aos dereitos ciudadanos que nunca vamos a permitir. Eu quero agradecerlle enormemente ao Grupo Parlamentario Socialista, aos 25 membros do Grupo Parlamentario Socialista, o esforzo que estamos a facer todos para poñer a este goberno no seu sitio. Recordades que estes iban a ser as eleccións na que o presidente de Galicia e o goberno galego iban a andar correndo toda Galicia explicando en Coruña, en Vigo, en Ferrol, en Ourense, en Lugo, tendes que facer todo como facemos na Xunta. E creo que en este momento conseguimos, compañeiros e compañeiras, que o goberno este enrocado no Parlamento explicando por que non fai nada do que dixo que iba a facer. Esos son os elementos claves. E cando faltan 90 días, en vez de ir a Coruña ou a Vigo, o presidente a explicar como se melloraría a política social, o que teñen é que ir a recibir leccións de como se practica a política social en Coruña e en Vigo. E cando queren falar de políticas de territorio, de mobilidade, en vez de ter un goberno que explica como hai que facelo, o que teñen que ir a aprender como estamos facendo políticas de mobilidade, políticas de concentración de estruturas urbanas e políticas de posta en marcha de políticas medioambientales. Este goberno non lle pode dar clases a nadie. Por iso que, compañeros e compañeiras, en este escenario político é cando hai que xugar o ataque. Por que temos que xugar o ataque? Primeiro, porque gozamos da confianza mayoritaria. Hai unha cousa que me permitides que faga unha reflexión. Vedes que nin o presidente, nin o goberno, nin os candidatos do PP queren falar de política. Non falan de propostas nin pa Vigo, nin pa Coruña, nin pa Ourense, nin pa Monforte, non falan. Por qué? Porque non as teñen. Non queren falar de política galega, non queren falar de política local, queren falar de Zapatero. Por certo, do Zapatero que está facendo os deberes e que está conseguindo endereitar o rumbo deste país. Eles queren ir á política de campo embarrado. Queren ir concello por concello amenazando os candidatos, amenazando os alcaldes, obstaculizando as políticas municipales de cada alcalde, que non é do seu color, poñendo trabas desde o goberno da Xunta a todo tipo de iniciativas que se faga en cada concello, en cada concellería, en cada diputación. Este non é un goberno a favor de Galicia. Este é un goberno contra Galicia. Sobre todo, contra a Galicia que non pensa como a eles. E eu vos pido a todos unha cousa. Non nos distraigan, compañeiros e compañeiras. Nós somos un partido que só estamos aquí para resolver os problemas dos homes e mulleres deste país. E sabedes cales son os problemas dos homes e mulleres deste país? Fundamentalmente, a economía, o paro e a defensa das políticas sociales. E daí non nos poden mover, amigos e amigas. Por iso que en cada concello, e quero agradecerlle enormemente á Secretaría de Política Municipal estes foros que estamos facendo. O outro día facíamos un foro en Pontevedra, ayer o fixemos en Lugo, faremos en Arousa, Vilagarcía, Ferrol, e aí vos invito a todos a que vallades. Sei que costa traballo un venres pola tarde ir ali a sentarse,
pero é tremendamente gratificante, como nos pasou na Convención Municipal de Sevilla, é tremendamente gratificante escoitarnos a todos. Escoitar a falar a compañeiras concelleiras ou alcaldesas de povos pequenos, a compañeiros e compañeiras concelleiros de grandes cidades, donde a veces o protagonismo non o teñen eles, a compañeiros e compañeiras aspirantes a candidatos, que cando falan transmiten ilusión, transmiten emoción, transmiten ganas de sacar adiante este país. E cando vamos escoitando como falan, vemos que nós somos os que estamos nos temas. E que non nos podemos distraer cando nos soltan lebres ou nos moven un trapo roxo para que entremos. Nós temos que estar na política da proximidade. Estas eleccións son as eleccións da proximidade. E todos aqueles que insultan a intelixencia dos homes e mulleres deste país e que queren confundilos pensando que eliximos outra cousa, non vos preocupedes. En cada pobo, en cada concello, en cada parroquia, en cada barrio, saben moi ben o que escollen o 22 de maio. Escollen o millor home, a millor muller para ser alcalde ou alcaldesa. Escollen os millores concelleiros. E iso non hai quen lle poda meter os dedos nos ollos. Por iso que aí onde temos que concentrar os nosos recursos e a nosa acción política. Cal é o principal problema? Hoxe, 83% dos homes e mulleres de Galicia, o principal problema que teñen é o desemprego. E temos 245.831, perdonade que o repita tantas veces, homes e mulleres parados en Galicia que están esperando por nós. E cando estamos cansados, que eu creo que moitas veces, cando faz política, temos dereito a estar cansados, pero cando estamos cansados, temos que pensar nos 245.000 homes e mulleres parados. Temos que pensar nos 250.000 doentes que están en listas de espera, vendo como cada vez máis non só se privatiza a sanidade, senón que se tende a un crecimento exponencial destas listas de espera. Temos que pensar cando estamos cansados, que hai que seguir traballando pensando en eses 40.000 dependientes, en esas 40.000 familias as que non lle quedamos máis que nós, as que o Partido Popular xa se rendiu e dixo que ele non lle vai arreglar. E temos que ir casa por casa, visitalos, estar con eles, estar cos colectivos e facer rebrotar esa ilusión e esa esperanza para que vexan que hai outro xeito de facer política. Temos que pensar en eses centos ou miles de mulleres do mar que lle acaban de decir de maneira absolutamente implacable que lle retiran o único que tiñan, unha pensión de 500 euros para seguir salindo adiante día a día. Temos que pensar nas 30.000 mulleres e homes do mundo do mar que viron como lle retiran un seguro colectivo de mar, que tiñan fai pouco máis de 2 meses que lle retiran e non pasa nada. Temos que pensar en esas 1.700 explotacións agrarias que pecharon estes 2 anos e que están buscando a alguén que volva a falar de reequilibrio territorial, de compensacións ao mundo agrario, de posto en marcha de políticas activas de empleo no sector rural e no sector agrario. Amigos e amigas, non temos dereito a cansarnos. Non temos dereito a que nos caiga a moral. Temos que traballar cada día e pensar que de nós dependen individualmente centos de miles de homes e mulleres e colectivamente depende unha visión completamente de país. Permitideme que os resuma en 3 conceptos. En cada concello, cada alcalde, cada candidato, cada grupo municipal e cada grupo de partido. Temos que diseñar en 315 concellos unha planificación para dinamizar económicamente a política de empleo en cada concello. Sabemos facelo, o fixemos moitas veces. Necesitamos únicamente un goberno autonómico que crea en nos e que nos axude. Cantos dos que estades aquí, eu mesmo cando fui alcalde, cantas empresas creamos con aquelas iniciativas locales de empleo, con posta en marcha de políticas de cooperativas, con economía social, que esta xente non quero oír falar de economía social, posta en marcha de centros de día, posta en marcha de guarderías de 0 a 3, posta en marcha de políticas de prevención de incendios, pero si hai miles de maneiras de sacar adiante este país. Recordades, seguro que os recordades, que fai pouco dixo Feijóo que, eu creo que foi no mes de marzo, fai un ano, me comprometo solemnemente a crear
40.000 postos de trabajo en políticas sociales. 33 empleos cada año durante os próximos 3 años. Ningún. Destruíronse 40.000 empleos en toda Galicia. E que non nos conten contos, amigo. Non é un problema do ladrillo. Ojalá o problema que tiña Galicia fose que se caeu o sistema do ladrillo e tal. 40.000 empleos destruídos nos sectores industriales deste país. Que nos está pasando? Nos está pasando que estamos perdendo comba. Nos está pasando que non apostamos por a sociedade de coñecemento. Que non hai atallos, hai que ir a invertir en investigación, en innovación, en universidades. E invertir en loitar contra o fracaso escolar. Invertir en ser máis competitivos, máis productivos. E non baixar os brazos, caer de rodillas e decir hai unha conspiración en Madrid contra Galicia. Políticas de empleo, fortalecemento de servicios públicos e, sobre todo, un dos últimos conceptos que é colocar as persoas no eixo da nosa política principal. Nós facemos política para as persoas. Nós, un único obxectivo fundamental é sacar adiante a vida con dignidade, con calidade de vida. Non podemos entrar nin perdernos cada vez que o Partido Popular sigue falando de cousas que son de todo menos de política. Vos queren distraer, nos queren distraer. Vos provocan, nos provocan. Vos amenazan, nos amenazan. Nos ou nos. Hai unha cousa que practico eu e que lle recomendo a todo o mundo. O que ten a conciencia tranquila non ten que terlle medo a nada. A nada de nada. E moito menos as amenazas e, sobre todo, o que temos que recurrir permanentemente a plantarlle cara a unha dereita que fixo sempre do medo o principal elemento de disuasión para ganar en cada aldea, en cada parroquia, en cada barrio. Compañeros e compañeiras, o 22 de maio xa fai 3 meses que pasamos o ecuador da legislatura. O día 1 de marzo xa só quedan 2 anos. Cada día que pasa despois do 1 de marzo, xa lle quedan menos días de goberno de todos os que tuvo para gobernar. O día 1 de marzo empeza unha conta atrás. A conta para recuperar o goberno deste país. Pero o 22 de maio é un día clave. É o día que llevamos a demostrar. O saben ben. O saben ben, por eso non falan de política, nin falan de Galicia, nin falan de concellos. O saben ben que van a perder clamorosamente as eleccións municipais. Saben que en cada vila, en cada concello, en grandes ciudades, en diputacións, vamos a darlle un gran impulso a esta confianza. Por eso que eles deso non queren falar. Eu vos pido aquí, o Comité Nacional, a vosa dedicación redoblada en estes pouco máis de 90 días que nos quedan. E que convirtamos nos verdadeiros protagonistas da política galega os nosos candidatos e candidatas en toda Galicia. Vos pido a todos, diputados, senadores, europarlamentarios, secretario xeral, que todos demos un paso atrás e que quen temos que poñer adiante son as mulleres e os homes que van encabezar as nosas listas. Que cada vez que hai un acto en un concello, inda que estemos cansados, inda que sea sábado, inda que sea domingo, hai que facer un esforzo e estar con eles. Hai que ir a apoialos. Temos que estar todos os días, a todas as horas. Non hai tempo para descansar. Non hai tempo para estar pensando en outra cousa. Non hai tempo para estar discutindo con quen só nos quere liar. Temos que estar ao lado dos candidatos, ao lado das candidatas, en cada agrupación local, en cada concello grande ou pequeno. Eu creo que temos que todos, poñer de diante o noso traballo, a nosa ilusión e a nosa forza. Eses 315 homes e mulleres, unidos, os centos de concelleiros e concelleiras, son os verdadeiros protagonistas da nosa acción política. Os demais temos que ser aguadores de luxo que llevamos a dar o que lle faga falta, o ánimo, a colaboración, o traballo, o compromiso, e dicirlle a todos e a cada eles que tanto que sea nun concello de 800 habitantes como nunha cidade de 300.000 habitantes, nunca están solos. Sempre estamos nós ali, para en ese momento de debilidade
darlle un empuxón. Para en ese momento de caimento, dicirlle, non pasa nada, e que para cando lle salga unha cousa mal, dicirlle, tranquilo, neno ou nena, que isto mañá sale ben. Iso é facer política socialista. Iso é estar donde temos que estar, sin distraernos, pensando nos homes e mulleres deste país e sendo capaces, recordade, sendo capaces de dicirlle en cada sitio, en cada lugar, que dende o día 1 de marzo, que se cumpliron 2 anos, a Feijóo e ao PP se lle acabou o crédito político en este país. Que a partir de ahora teñen que demostrar cousas. Que a partir de ahora non vale botarlle as culpas a Zapatero. Que a partir de ahora hai que resolver os problemas deste país. Que, por favor, paren xa de incordiar, amenazar e destruir as políticas donde non gobernan. Que deixen tranquilos os nosos alcaldes. Que, polo menos, se non fan, que deixen facer, que non convirtan a Xunta nunha carreira de obstáculos para as políticas municipales dos concellos onde non gobernan, que non lle vamos a permitir, que non teñen dereito a dificultar as políticas de progreso única e exclusivamente porque non pensamos como eles. Temos a confianza maioritaria das galegas e dos galegos. Vamos a revalidala e cando nos unimos e somos un partido que traballamos con honestidade, non hai quen nos pare. Moitas gracias a todos.